Ola, bos días a todos. Estamos hoxe de novo en Cangas para presentarvos unha nova propiedade que vai estar dispoñible a venda con nós en Lares. Trátase dun chalet independente, con finca independente tamén, finca entre uns 800 1000 metros cuadrados, e un chalet que está situado na zona de Rosada. Está situado na carretera que vai desde máis ou menos desde a avenida de Lugo, onde está o auditorio, a piscina, hacia a iglesia de Coiro, subindo hacia a iglesia. Un chalet que está máis ou menos camiñando uns 10 minutos do centro. O chalet, como vos decía ao principio, está formado a parcela por diferentes bancadas. A primeira bancada que está na parte de abaixo é a que está pegado ao regato. Ten un acceso, a finca está toda pechada, como vos dicíamos, e ten un acceso para sair. Desde esa bancada inferior, pois onde se pode utilizar un pouco para a horta e demais, a través das escaleras dá acceso xa as bancadas que están en torno á vivenda. Polo lateral, como vedes, está o acceso ao garaxe, e o garaxe ten un concepto aberto. Pódese utilizar tanto como terraza, como cenador. É un cenador bastante, creo, interesante, porque ao ser a planta de semisótano vai ser unha zona fresca, fría no verán, e unha zona quente, protexida no inverno. Ten máis trociños de finca polos laterais, que poden ser aproveitados como xardíns, e pois a fachada principal conta con acceso á primeira planta de vivenda a través dunhas escaleiras, e nesta primeira planta de vivenda vamos a topar un acceso polo lateral da rampa que se accede directamente á cociña. A vivenda, como vos dicía ao principio, está sin terminar, faltalle toda a parte de acabados, faltalle chans, faltalle pintura, faltalle instalacións, pois encendidos e demais. Accedendo pola zona, por esta porta, accederíamos ao oco máis grande, que sería o que está pensado como cociña e salón. Este salón, a través de dúas portas balconeiras, accede o que xa é terraza, que pode ser terraza como tal, e é unha terraza que está sobre a zona do garaxe, e esta terraza mira sobre a finca, orientación sur-suroeste, é dicir, sol dende o mediodía ata a última hora da tarde de cheo, e esta terraza está sobre a parte do garaxe. Interiormente, a parte do garaxe tamén se conecta a través dunha escaleira que dá xusto ao repartidor que dá a cociña, con un concepto americano, xunto co salón, e nesa mesma planta, na primeira planta, está ademais un cuarto, que fai medianeira ca cociña, polo cual temos a posibilidade de que esa cociña de que ese cuarto pase a ser cociña, co cual teníamos xa cociña independente. Nesa planta hai un aseo, un baño, e a través desa planta, a través da escalera, accedemos á planta principal. Nesa planta principal hai tres dormitorios onde o principal é o que dá sobre o salón ao frente, e ten baño propio, e ademais ten unha zona na entrada para vestidor. Todos os dormitorios están pensados para levar armarios empotrados, e o baño que está na planta de arriba tamén é un baño amplio e tamén independente. En canto ás calidades, todas as carpinterías son de PVC con Climalit, e o muro exterior é de granito, pero muro de carga de 10-12 centímetros de espesor. Como vos dicía ao principio, é unha vivenda que está prácticamente terminada. Polo tanto, xa sabedes, todos aqueles interesados na compra dunha vivenda de case 300 metros cuadrados de obra nova, case terminada, que conta con parcela independente de 1000 metros cuadrados totalmente pechada, nos podedes consultar directamente a través da web en lares.gal ou chamándonos por teléfono ou facéndonos unha visita na oficina. Así que, nada, esperamos as vosas consultas. Vémonos en Lares.